Valentín Paz Andrade é un home intenso, xurista, economista, investigador, político, científico da pesca, emprendedor e literato. A figura de Paz Andrade é complexa, é colosal de alguna maneira, a súa figura pública e intelectual, a súa figura política é de unha talla moi superior a de calquera dos seus contemporáneos. A política xogou un papel fundamental ao longo da súa vida. A traxectoria política de Valentín Paz Andrade que é dunha absoluta fidelidade e tenacidade, comeza sendo moi novo, comeza xa na universidade no ano 19, xa uníndose ás iniciativas galeguistas e percorre toda a súa vida ata prácticamente os últimos anos, pois sendo dende candidato a deputado por detrás de Castelao, o seu gran amigo, na Primeira República, ata ser senador nas Cortes Constituíntes da democracia. Durante a dictadura, Valentín abandona forzosamente a política para centrarse nas súas outras tarefas. O lapsus entre o ano 36 e o ano 76-77, que é cando empeza a organizarse a oposición, está toda esa zona oscura, ese período oscuro da ditadura. Claro, él non podía ter, digamos, non podía existir unha dinamización política aí, era imposible, non? Entón, embórcase no tema económico, no tema pesqueiro, na recuperación do diálogo co exilio, en fin, no tema literario, por suposto, no tema ensayístico. Valentín é un viaxeiro incansable. Ao longo da súa vida, percorre todo o mundo. As viaxes de Valentín eu as divido en dos tipos de viaxes, non? Unhas son como misioneiro da FAO, que son as viaxes que empeza en Chile no ano 52 e despois se van sucedendo por todos os países de Hispanoamérica, de África, de Canadá, de Islandia, etc., en que el ten unha presencia fundamentalmente como experto pesqueiro, máis ben experto económico pesqueiro, onde organiza os cursos, os ciclos sobre pesca, etc. E despois están as viaxes que fai como representante da cultura galega. El viaxa moitísimo e dá conferencias por toda América Latina. Que vivía nos avións. El estaba hoxe en Londres e mañán podía estar en África do Sur. A descoberta das pesquerías da cidade do Cabo foron primeiro feitas por Valentín Paz Andrade polas súas viaxes. Gracias a Valentín Paz Andrade, os mariñeiros galegos descubriron Capetón, que é como se chaman, a cidade do Cabo, Capetón. Estas viaxes permítenlle estar en contacto coa cultura galega no exilio. En fin, que el, co exilio, mantivo unha relación constante, pero unha relación constante desde o punto de vista cultural, tamén político, e que parte viña favorecido pola súa dimensión internacional, porque el, desde os anos 40, viaxou moitísimo. Viaxou a América dúcias de veces, viaxou a África, e en América establece relacións co exilio. Por qué? Porque el coñecía moitos dos exiliados personalmente. Para empezar a Castelao. Castelao co que tuvo algúns disensos no 36, pero co que logo restaura relacións nos anos 40, individualmente, non a través da reconstitución do Partido Galeguista, da oposición ao franquismo, senón dunha forma individual. E logo establece moita relación cos exiliados de Buenos Aires, por exemplo, Antón Baltar, Seoane, Núñez Búa, especialmente, cos de México, porque ele estivo moitas veces en México,
en México especialmente con Delgado Gurriarán, con Baligay, do Pico e algúns outros, tamén cos de Venezuela, e incluso cos de Estados Unidos.